Imos coa información deportiva. A Federación Galega de Natación mellorou a súa situación nos últimos anos. A xestión do ribeirense Juan Carlos Brión axudou a entidade a medrar e a eliminar parte da débeda que tiña. Hai case 3 anos que o ribeirense Juan Carlos Brión foi nomeado presidente da Federación Galega de Natación. Chegou a entidade con varios obxectivos claros, sanear as contas e impulsar a natación. Hoxe fixo balance do seu tempo á fronte da Federación. Ahora mismo, nestes momentos, está nunha moi boa posición. Viñamos dunha situación bastante complicada cando collemos a Federación. Agora xa salimos do plan de viabilidade que tuvemos que facer. Bueno, este ano xa demos números positivos no ano 25, eso non quer dicir que a deuda este toda amortizada, pero vamos en moi bo camiño. Bueno, tamén dicir que agora mismo eu son o presidente en funcións, porque este ano vanse a celebrar eleccións á Federación, tocanos eleccións. Cita electoral marcada en principio para o mes de outubro. Brión asegura que na actualidade a Federación goza de boa saúde económica e no apartado deportivo tamén houbo un salto cara adiante. Terminamos a temporada de inverno de piscinas, agora terminaronse todos os campeonatos, tanto galegos como nacionais. A natación galega está en moi bo nivel, estamos conseguindo mellores marcas de marcas que moi antiguas, eso quer dicir que o nivel vai subindo. Gustaríanos ter máis licencias, obviamente, como todas as federacións, pero o nivel noso é moi bo. De feito, van a ir agora a campeonatos internacionales, campeonatos de Europa, dous rapaces de aquí gallegos, tanto en piscina como en aguas abertas. Abriuse unha nova temporada de travesías con 2 circuitos, o galego de augas abertas e o luso galaico. Os dous farán parada na comarca. Vamos a facer tamén unhas travesías en conxunto. Son 5 etapas, as do circuito luso galaico, e as nosas do circuito galego son 10, que a última, teño que decilo, teño que recordalo, porque me honra, vai a ser aquí en Ribeira, a última etapa, que vai a ser o desafío Fegán, que é a última de todas, que vai a ser a que máis xente leve, vai a ser aquí, mesmo no Porto Deportivo, neste excelente Porto Deportivo que temos aquí en Ribeira, pois se facerase a saída aquí, hacia a praia de Coroso, e volver. Proba que se desenvolverá o 13 de setembro. Brión tamén destacou o labor que están a desenvolver os clubs de natación da Barbanza. Boiro está traballando moi ben, de feito, ahora esta semana pasada acaba de ser o Campeonato de España Júnior en Sabadell, bueno, na Diusca Ouviña ou na Diusca Picos Ouviña. Conseguiu unha medalla de plata, ser subcampeona de España, que eso non se logra tan facilmente. Eso quer dicir que están traballando moi ben, teñen un moi bo nivel, a min alégrame moitísimo, porque, bueno, tamén aí tuve en parte de fundar aí o club, non? En Boiro no 2007, agora estánse vendo resultados. A meta da Federación é chegar ás Olimpiadas 2027 con algún nadador galego clasificado. Que despois polo medio hai cada 2 anos hai campeonato do mundo, pois temos que ir a intentar meternos en campeonato do mundo. De momento estámoslo conseguindo, estamos sobre todo en aguas abertas, estamos conseguindo meter tanto en campeonato do mundo como na Copa do Mundo como en europeos a xente galega. O sea, por eso que eu creo que en ese sentido as metas están cubertas, e por abaixo en aguas abertas, concretamente ayer pola tarde me mandaron da Federación Española que temos a 5 rapaces seleccionados para un campus que vai a ser a principios de outubro en Murcia, 5 rapaces de unha comunidade, eso quer dicir que é moi boa señal. Pontevedra está a ser o centro neurálxico da natación galega ao acoller diferentes probas, como o Campeonato do Mundo de Artística que se celebrou este 2026. Na natación cuberta falou de Mateo García como un dos nadadores referentes na comunidade. O temos no centro de alto rendimento en Málaga, está conseguindo moi bons resultados. Paulo Otero, que vai ir agora ao Campeonato de Europa, que vai a ser en París dentro de un par de semanas. O sea, bueno, non vamos a ter, evidentemente, 5 ou 6 non vamos a conseguir, pero o noso objetivo é que teñamos sempre representación, 1, 2 nadadores que teñamos sempre en competicións importantes, que os teñamos aí. Claro, é moi complicado meter a 3 ou a 4 de golpe, non? En un mismo campeonato. Estamos falando de competicións internacionales. E traballan co objetivo de clasificarse para os Xogos Olímpicos do 2028. De cara ao futuro, o máis próximo son as eleccións á Federación, pero Brión aínda non ten claro se optará á reelección. É unha decisión que teño que tomar, teño que pensala moi ben, porque
O cargo requiere, si queres estar en todos os lados, requiere moito tempo. Bueno, teño que pensar fríamente. Eu sei que hai moita xente que me está pedindo que me presente, e hai outra, evidentemente, pois que tampouco non está de acordo ca miña xestión, non? Creo que é unha xestión boa, creo que na asamblea que tuvemos fai un mes nos aprobaron todo, o sea, eso quer dicir que están contigo, se te aproban todo en unha asamblea, todo o que levas, as propostas que levas, están contigo, pero agora é unha decisión máis miña que eu teño que pensar ben en estos meses. Anima a xente a que presente a súa candidatura para que haxa opcións e diferentes perfís que poidan optar ao cargo.